noites, un día máis, un concerto máis dentro do programa Adral que a Xunta de Cofradías ofrece, en este caso a todos os presentes e nos demais a todo o público que continuamente nos acompañou en todos os días que tivemos actuacións. O concerto de hoxe é algo especial, un concerto que leva o título Éxodo. Relata precisamente a marcha dos israelitas huindo de Egipto e capitaneados por Moisés, que os conduce hasta o monte Sinaí, donde lle entregan os 10 mandamentos. Este concerto de hoxe, difícil, bonito, seleccionado por Carlos Timilaos, que na súa nova andadura como director da banda do Lando de Viveiro vai volver a demostrar a súa valía, a súa capacidade de dirección e que non nos vai defraudar, ao contrario. É un concerto, como digo, ben seleccionado, que vai estar composto por 8 pezas, pero que non son illadas, forman un conxunto dese proxecto que el quere continuar non solamente hoxe, sino en anos venideiros. Esta obra que van a presentaros aquí, Éxodo, leva unha combinación de narración e de música. A narración, o relato, vai correr a cargo de Santiago Noriega, e que coa música e con a narración van dar lugar a unha historia de fai séculos de anos. O segundo libro do Pentateuco da Biblia. Con todos vostedes, un gran aplauso para estes componentes da banda de Rolando de Viveiro e para o seu director, Carlos Timilaos. Xurdiu en Exipto un faraón que dixo ao seu povo: mirade, os fillos de Israel é un pobo máis numeroso e forte que a nós. Escravicemos aos hebreos con crueldade e amarguemos a súa vida co duro traballo do barro e dos ladrillos e con toda clase de faenas do campo. Pero a pesar dos sufrimentos, o pobo de Israel medrábase e facíase máis e máis forte, e por iso ordenou o faraón: cando naza un neno hebreo, home, botádeo ao Nilo, se é nena, deixádea con vida.
Ao cabo dun tempo, naceu un neno, fillo da tribu de Leví. A súa nai, vendo que era tan fermoso, tivo escondido durante 3 meses. Pero non podendo escondelo máis, tomou unha cesta de Biblia, embadurnouna de barro e pez, colocou nela a criatura e depositou como nos xurros xunto a beira do Nilo. A filla do faraón, que se bañaba preto, viu a cesta, achegouse, abriuna e viu un neno chorando. Exclamou: é un neno dos hebreos. Embelesada pola beleza do pequeno, adoptouno e puxolle de nome Moisés, que significa sacado da auga. Moisés creceu como un príncipe de Egipto, con todos os privilexios da familia real. Pero algo había no seu interior que o desacougaba. Un día, achegouse ao lugar onde traballaban os hebreos e viu como un capataz egipcio maltrataba ata morte a un dos escravos. Preso de unha irresistible ira, Moisés botouse sobre él, matouno e logo enterrou na area. Mais o asasinato do soldado fora visto por outros, que o denunciaron ao faraón e iste condenou a morte a Moisés. Antes de que o capturasen, fuxiu ao deserto e refuxiouse nas terras de Madián, onde quedou a vivir. Alí, ao cabo dun tempo, desposeuse con Séfora, coa que tivo fillos e viviu durante anos unha vida feliz como pastor de cabras. Mais pasado ese tempo, morreu o rei de Egipto. Sucedeuno o seu herdeiro e as cousas non cambiaban para os hebreos. Os fillos de Israel queixábanse da escravitude e clamaron aos ceos. Os seus berros desde a escravitude subiron a Deus. El escoitounos. Moisés pastoreando os rebaños do seu sogro e chegou a montaña de Deus. En súa cima de súpeto unha silva entorpelleuse e dela saliu unha voz que o chamaba: Moisés, Moisés. Asombrado preguntou: quen di o meu nome? Son o Deus dos teus pais, o Deus de Abraham, de Isaac, de Jacob. Vin a opresión do meu povo en Egipto, oín as súas queixas contra os opresores. Coñezo os seus sufrimentos. Marcha, envíote ao faraón para que saques o meu povo, aos fillos de Israel. E se o faraón non te obedece, non temas. Eu estou contigo.
respostou Moisés, e cando me pregunten o teu nome, Señor, que lles digo? E Deus contestoulle, eu son o que son, eu son Yahvé. Presentáronse Moisés xunto co seu irmão Aarón perante o faraón e dixéronlle: así di o Señor Deus de Israel, deixa saír ao meu povo para que celebre unha festa na miña honra no deserto. E respostou o faraón: quen é o Señor para que teña que obedecerlle deixando marchar a Israel? Non coñezo o Señor, nin deixarei marchar aos hebreos. E máis, redobrarei o castigo sobre o teu povo. Moisés comunicou ao Señor o sucedido e respostou este anoxado: agora verás o que vou facer ao faraón, pois en virtude dunha man forte deixaravos marchar. Mais aínda, debido a unha man forte expulsaraos da súa terra. Saberán os exipcios que eu son o Señor, cando estenda a miña man contra Egipto e saque os fillos de Israel do medio deles. Moisés voltou á terra de Egipto e para demostrar o poder do Señor levantou o bastón e golpeou a auga del Nilo a vista da faraón e da súa corte. Toda a auga do río converteuse en sangue, os peixes do río morreron, o río apestaba, os egipcios non podían beber auga, e houbo sangue por toda a terra de Egipto. Esta foi a primeira praga. E o faraón obstinado non fixo caso, e pola man forte de Moisés todas as ras de Egipto saíron do río, dos estanques, das charcas, e morreron sobre os campos, nas casas, nos patios, e pola súa podremia a terra apestada. Esta foi a segunda praga. O faraón obstinado non fixo caso, e pola man forte de Moisés estendeu o seu bastón, golpeou o pó do chan, e este converteuse en mosquitos por toda a terra de Egipto que picaban a homes e animais en piedade. Esta foi a terceira praga. E o corazón do faraón endurecido non fixo caso. E o Señor, a través do poder que lle confería a Moisés, abateu unha tras outras pragas que arrasaron o povo egipcio: as moscas e tábanos, a pestilencia e a morte do gando, as úlceras e sarpullidos nos corpos dos homes, a saraiva e o lume que arrasaron as colleitas, as mangostas que comeron a pouca vegetación que quedaba, as cebras que todo ennegreceron perante 3 días, así ata 9 terribles pragas. Pero ainda así, o endurecido corazón do faraón non deixou marchar aos fillos de Israel. O Señor dixo a Moisés: aínda teño que enviar unha última praga ao faraón de Egipto, tras o cal deixaramos marchar de aquí. Mas máis aínda, expulsaramos definitivamente de aquí. A medianoite eu pasarei por medio de Egipto. Morrerán nesa terra todos os primoxénitos, desde o primoxénito do faraón que senta no seu trono ata o primoxénito da serva que atende o muiño. Pero non tocarei os fillos de Israel.
Sacrificaredes cordeiros no meu nome, e co seu sangue pintaredes as xambas das vosas portas. Cando vexa sangue, pasarei de longo ante vós, e non haberá entre vós praga exterminadora. Este será un día memorable. Nel celebraredes festa en honra do Señor, e de xeneración en xeneración, como lei perpetua, festexarédelo. E dese modo o Señor estendeu sobre Exipto a terrible e definitiva 10ª praga. E o esnaquizado corazón do faraón, pois o seu primogénito tamén morrera, expulsou aos hebreos daquela terra. A estancia dos fillos de Israel en Exipto durou 430 anos. E cumprido ese tempo, o mesmo día, saíron de Exipto as lexións do Señor. Deus fixo que o pobo dese un rodeo polo deserto cara ao mar vermello. Non os levou pola camiña de terra dos filisteus, aínda que este era máis curto. O Señor camiñaba diante dos israelitas. De día, nunha columna de nubes para guialos polo camiño correcto, e de noite nunha columna de lume para alumalos.
Faraón e os seus servidores cambiaron de parecer sobre o pobo e dixéronse: que fixemos? Deixamos escapar a Israel do noso servizo. Fixo, pois, preparar un carro e tomou consigo as súas tropas, 600 carros escollidos e os demais carros de Egipto cos seus correspondentes oficiais. E saiu cos seus xinetes e as súas tropas en persecución dos israelitas. Ao achegarse o Faraón, os fillos de Israel alzaron a vista e viron os egipcios que avanzaban detrás deles. Quedaron sobrecollidos de medo e berraron ao Señor. E dixeron a Moisés: non había sepulcros en Egipto para que nos trouxeras a morrer ao deserto. Que nos fixeches sacándonos da escravitude? Mas Moisés respondeu ao povo: non temades, estade firmes e veredes a victoria que o Señor vos vai a conceder hoxe. Eses egipcios que estades a ver non os volveredes a ver xamais. O Señor pelexará por vos. Vos esperade tranquilos. E o Señor dixo a Moisés: alza o teu callado, estende a tua man sobre o mar e divídeo, para que os fillos de Israel pasen por medio de mar, polo seco. E obedecendo ao Señor, Moisés estendeu a súa man sobre o mar, e o Señor fixo retirarse ao mar cun forte vento do leste que soprou toda a noite. O mar secouse e dividíronse as augas. Os fillos de Israel entraron no medio do mar, no seco, e as augas facíanlles de muralla a dereita e esquerda. E cando os egipcios entraron tras eles, o Señor Yahvé retardou a súa marcha co vento e fixo pesadas as rodas dos seus carros. E cando os israelitas chegaron alén, dixo o Señor a Moisés: estende a tua man sobre o mar e volvan as augas sobre os egipcios, os seus carros e os seus xinetes. E así sucedeu, e as augas volveron e cubriron os carros, os xinetes e todo o exército do Faraón que entrara no mar. Ningún só se salvou. Salvou o Señor a Israel do poder de Egipto, e temeu o povo o Señor, e creeu o povo no Señor, en Moisés, o seu servo. Pasaran 3 meses camiñando e estaban xa no deserto do Sinaí. O pobo de Israel continuaba o seu éxodo e, a pesares dos milagres que xa contemplara, non paraba de murmurar e de queixarse.
Sacáchesnos de Egipto para matarnos de fame e de sede nesta travesía sen fin. O Señor fixo entón os seus milagres. Primeiro, enviou unha enorme bandada de paspallás para que as xentes saciasen de carne. Ao día seguinte, ao despexarse a capa de rocío, o deserto estaba todo cuberto dunha capa de escamas, parecido ás carchas sobre a terra. Os homes preguntaron: que é isto? E Moisés contestoules: este é o pan que o Señor vos manda para comer. É o maná. E chegaron ao pé da montaña de Oreb, a montaña de Deus, e Moisés reencontrouse con Séfora. E o pobo queixábase de que morría de sede, e Deus díxolle ao seu enviado: golpea co bastón a roca de Oreb, e dela manará auga para que o pobo poda beber. Yahvé cuidaba do seu rebaño. Subiu entón Moisés a Oreb, a montaña de Deus, e este falou con el, e deulle os preceptos que o pobo habería de seguir. Non haberá para ti outros deuses. Non farás ídolos nin te postrarás ante eles. Non tomarás en falso o nome de Yahvé, o teu Deus. Lembra o día sábado para santificalo.
honra ao teu pai e a tua nai. Non matarás. Non cometerás adulterio. Non roubarás. Non darás testemunho falso contra o teu próximo. Non cobizarás a casa do teu próximo, nin a súa muller, nin o seu servo, nin a súa serva, nin o seu gando, nada que sexa do teu próximo. E mentras Deus así falaba con Moisés, o pobo ao pé da montaña estaba atemorizado, escoitando tronos e vendo lóstregos. E vendo o pobo que Moisés tardaba en baixar da montaña, reuniuse ao redor de Aarón e díxolle: Anda, fainos un Deus que vai adiante de nós, pois ese Moisés que nos sacou de Egipto non sabemos o que lle pasou. E Aarón contestoulles: Quitádelles os pendentes de ouro ás vosas mulleres, fillos e fillas, e traedemos. Todo o pobo quitou os pendentes de ouro e trouxéronllos a Aarón. El recibiunos, traballou o ouro a cincel e fabricou un becerro de fundición. Entón eles exclamaron: Este é o teu Deus Israel, o que te sacou de Egipto. Entón o Señor dixo a Moisés: Anda, baixa da montaña que se pervirteu o teu povo, o que ti sacaches de Egipto. Pronto se desviaron do camiño que eu lles ensinarei. Fixeron un becerro de metal, póstranse ante él, danzan ante él, ofrécenlle sacrificios. Moisés volveuse e baixou do monte coas duas tablas de testemunho na mano. Estaban escritas por ambos lados. Eran feitura de Deus, era escritura de Deus. Ao chegarse ao campamento a ver o becerro as danzas, Moisés arrepentiu mira, tirou as tábuas e rompeunas ao pé da montaña. Despois agarrou o becerro que fixera, queimou, triturouno e fixo o pó. Botou no auga e fixo de beber aos fillos de Israel. Ao día siguiente Moisés dixo ao povo: Cometestes un pecado gravísimo, pero agora subirei ao Señor para expiar o vosso pecado. Volveu pois Moisés ao Señor e díxolle: Este povo cometeu un pecado gravísimo, facéndose deuses de ouro. Pero agora ou perdonas o seu pecado, ou me borras a min do libro que escribeches. O Señor respondeu: O que pecase contra mí borrarei do libro. Ahora vai, envía o teu povo ao sitio que che dixo.
E o Señor dixo a Moisés: labra 2 táboas de pedra como as primeiras, e eu escribirei nelas as palabras que había nas que rompiches. Prepárate para mañá, sobe ao mencer a montaña do Sinaí, espérame ali, na cima. Moisés labrou as 2 tablas como as primeiras, madrugou e subiu a montaña do Sinaí como lle mandara o Señor. E díxolle este Moisés: eu vou concertar unha alianza. En presencia do teu povo farei maravillas como non se fixeron en ningún país nin nación, para que o povo co que vives vexa as obras que vou facer por medio de ti. Moisés estivo ali co Señor 40 días coas súas 40 noites, sen comer pan nin beber auga. Escribiu nas táboas as palabras da alianza, as 10 palabras. Cando Moisés baixou da montaña do Sinaí coas táboas do testemunho na man, non sabía que tiña radiante a pel da cara. Era por falar co Señor. Aarón e todos os fillos de Israel viron a Moisés coa pel da cara radiante e non se atreveron a achegarse a él. Chamounos e díxolles: todas as persoas expertas entre vós que se presenten para facer canto mandou o Señor, a morada coa súa tenda e a cuberta, os broches, os taboleiros, traveseiros, columnas e baseas, a arca cos seus varais, o candelabro coas súas lámpadas, a cortina colocada na entrada do santuario. Entón, todos os homes e mulleres de corazón xeneroso que se sentían animados trouxeron tributos ao Señor para as obras do tabernáculo, para todo o seu culto e para os ornamentos sacros. O máis dotado polo Señor para os traballos artesanais fixo a arca de madeira de acacia. Era de 1,25 metros de longa por 75 centímetros de ancha e outros tantos de alta. Revestiuna de ouro puro por dentro e por fora e puxolle ao redor unha orladura de ouro. Fundiu 4 argolas de ouro e colocounas nos 4 pés, 2 a cada lado. Fixo tamén varais de madeira de acacia e tamén os revestiu de luto. Meteu os varais pola argola lateral do arca para transportar. E ali depositaron as tábuas da alianza. Remataron a obra da morada e da tenda do encontro. Fixeron os fillos de Israel toda a obra conforme ao que o Señor mandara. Así o fixeron. Moisés examinou toda a obra que realizara. Estaba tal como o Señor
ordenada. Entón, Moisés bendíxoos. Moitas grazas a todos. É unha honra agora para continuar e rematar a nosa actuación, o noso concerto, pois compartir con vos do que para nós sempre unha boa nova, algo que nos enorgullece moito e do que estamos tremendamente satisfeitos. Para empezar, hai que ser agradecido e agradecemos ao Concello de Viveiro polo seu apoio, así como a Xunta de Cofradías, o seu tremendo apoio a aposta polo concurso de composición que leva o nome do noso faro guía, Blas García Liz. Alá onde está, seguramente este cun sorriso na súa boca, tremendamente orgulloso da súa banda, porque sempre será a súa banda, e de que se aposte pola conservación e pola difusión deste patrimonio artístico. Pois, como dicía, a novidade é que recentemente recibimos o fallo do concurso da cuarta edición e a marcha ganadora leva por nome Os Caladiños e pertence ao compositor Alberto Aneiros. Unha edición moi especial. Recibimos nada máis que e nada menos que 29 propostas musicais de diferentes puntos da península. En esta edición queda o premio aquí en Galicia. Alberto Aneiros é natural de Ordes, aínda que reside en Madrid, clarinetista da Banda do Corpo Sinfónico da Policía Nacional. Alberto Aneiros sigue recollendo méritos, sigue recollendo galardóns tanto na composición como no seu ámbito clarinetístico, e hoxe temos a sorte de telo aquí entre nós. Polo tanto, queremos convidar a Alberto ao escenario. Un forte aplauso.
Entón, grazas por estar aquí, noraboa por ese premio, gracias por participar. É un premio tamén moi especial nesta edición, xa que o xurado David Fiuza, Fernando Buide e David Rivas levaronse unha grata sorpresa ao coñecer quen era o autor da peza gañadora, xa que Alberto foi participante en todas as edicións do concurso, o cal destaca a labor deste concurso como formato no que os compositores presentan, evolucionan o seu traballo, siguen confiando e siguen acadando premios. Así que, noraboa unha vez máis, Alberto. O mundo está cheo de casualidades e queremos entregarlle un agasallo ao noso querido Alberto, e será da man de Roque Fraga, o que ata o día de onte foi presidente da nosa asociación, da nosa banda, e que a casualidade é que foron compañeiros de facultade en Santiago de Compostela. Bueno, pues nada, moitísimas gracias a todos. A verdade é que é unha ilusión tremenda, sobre todo, bueno, pues, os que levamos no mundo da banda toda a vida, non? Un patrimonio tan esencial, tan, como diría eu, tan ilustrativo, tan identitario de Galicia, e tan necesario, e sobre todo cando falamos de Viveiro. A verdade é que cando... Espero non enrollarme moito, porque eu cando engancho... A verdade é que cando saliu este concurso xa estiven en contacto con Roque e dixen, gustaríame facer unha marcha de procesión para Viveiro. E Roque acordarase, quero saber da historia, non? Da historia da Semana Santa, de Viveiro, quero saber cal é o vosso patrimonio, quero coñecelo. E a verdade é que estuvemos, bueno, Roque envioume a revista daquel ano, non recordo moi ben que foi, creo que foi 2022, 2023, da Semana Santa. Chamoume moitísimo a atención a procesión dos Caladiños, e dixen, creo que é un título que pode cadrar moi ben, e tamén para facer mención a esa identidade, non? De Viveiro, de Galicia. E bueno, pois este ano houbo sorte, e nada, espero que gusten moitísimo da marcha de procesión. Moitísimas gracias de novo a todos os músicos, a Carlos, a Roque, a banda O Landro de Viveiro por tocala, e nada, para min é unha ilusión. Moitísimas gracias. Grazas, Alberto. Aproveitamos aquí para deixar claro que a coincidencia de Alberto e Roque como amizade e esa invitación ao concurso non tivo nada que ver, xa que o xurado sempre estudia os traballos en modo incógnito e nunca se desvela a autoría das obras hasta pasado o concurso. Bueno, pois sí que vamos a desvelar outra cousa, que aproveitando a boa relación da Xunta de Cofradías para pechar este acto coa banda O Landro de Viveiro, a presentación do novo presidente da asociación, Luís Gato Otero. Que quere facer entrega dun agasallo da nosa reproducción da Marcha aos Caladiños á Xunta de Cofradías.
archivo da Xunta de Cofradías. Polo tanto, recibímolo con moito agarimo e ali tendrá un sitio privilexiado. Gracias. E antes de rematar con esa peza dos caladiños, que seguro que nos vai deleitar a todos, eu quería decir que o concerto que acabamos de ter hoxe aquí non é un concerto usual. É un concerto que aunou a música e a letra con un narrador de moita calidade en Santiago Javiera, e consumando todas as pezas que tan magistralmente fixo Carlos Timiraos, demostrando a súa maestría como director e como unha nova andadura desta banda Orgullo de Viveiro, o Landro de Viveiro, vale? É decir, que os componentes vense moi ilusionados con cara xoves, pero con maestría perfecta. Volvo a repetir que gracias desde a Xunta de Cofradías por este concerto donde nos deleitaron e que nos demostraron que hai unha nova andadura con posibilidades desta nova etapa da banda de Viveiro. Sin máis, vai facer entrega Mariña Gueimunde, alcaldesa de Viveiro, de un pequeno recordo ao director da banda como paso por este concerto de hoxe. Gracias.
Thank you.